Moi boas noites, estamos de novo aquí en Chantada, xa saben, a Feira do Viño, e xa van 30 anos de celebración desta feira que é a primeira que se celebra en toda Galicia, un fin de semana chea de actividades. Venres, hoxe, xa saben, hai orquestras, abren ás 12 adegas, van a estar abertas durante esta noite, mañán durante todo o día a partir das 10 da noite e tamén o domingo. E xa están facendo algún tipo de proba as orquestas que estarán esta noite, que serán Suavecito e Aramio. E o sábado máis actividades, as adegas abren ás 10 da mañán, como vos comentei, estarán os grupos de gaitas dos barrios Estoupa Caldeiros e o grupo de zanfonas da Trasdescola de Lugo. E a partir das 5 un concerto da banda de música de Chantada. Despois deste concerto estará Charanga Támega, de novo Estoupa Caldeiros e as zanfoñas da Trasdescola de Lugo. E ás 11, como non, despois de todo o día probando viños, haberá a verbena coas orquestras Compostela e América Sociedade Limitada, SL. Saben que están a comenzar a chegarse a xente hasta os stands, 12 adegas que celebran ou que participan nesta feira este ano, e tamén vai haber máis actividades. Imos ir agora hasta a zona onde están a Feira de Oportunidades. E aquí están a preparar os comerciantes, os artesáns da comarca, da zona de Chantada, pois o que vai ser a cuarta Feira de Oportunidades e a terceira feira mostra de artesanía. Está habendo actividade, os 16 empresarios daqui de Chantada están a preparar todo para que poidan visitar vostedes cada un dos stands. A Asociación de Empresarios de Chantada son os que están organizando esta mostra de oportunidades e tamén vai haber moitos artesáns nesta carpa montada aquí na rúa, na avenida de Xoán 23. Este é unha pequena mostra do que poden atopar mañán. E ademais, o domingo vai haber máis actividades. As adegas abrirán ás 10 da mañá, a Escola de Música de Chantada estará tocando polas rúas, a banda de gaitas e acordeóns de Alameda tamén estarán pola rúa, vai haber unha cata oficial da Feira do Viño na Casa da Música e o escritor galego Xeneira Vilas dará o pregón a partir da 1:30 da tarde. E non se olviden, os que gostan do que a agrogandeiría poden participar na poxa que terá lugar no mercado de Gando a partir, me parece que da 1 da tarde, abaixo no mercado de Gando. Bueno, este é o que hai, este é un pouco unha introdución do que vai acontecer aquí mañán en Chantada. Veñen a disfrutar, e hoxe veñen a verbena, xa saben, dúas orquestras, viño todo o día, toda a noite, mañán e pasado. E nós vamos a comenzar a retransmisión mañán a partir das 11:30 hasta as 8:30, así os 2 días. E agora, señoras e señores, esperando a que mañán nos poidamos ver, imos coas noticias do día.